Queríamos presentaros dentro de o proxecto global, ¿no?, do tema de Oucas, das algas de Baiona, pues un dos elementos tamén queríamos que fora importante é a guía das algas do litoral de Baiona. Dar a conocer precisamente a riqueza do que temos aquí, que sea accesible a todo o mundo, desde os escolares hasta a xente maior, os visitantes, veciños. A guía de algas de Baiona mostra a diversidade das algas do noso litoral e as acerca a todas aquelas persoas curiosas por conocer un mundo que sea tan próximo e ao mesmo tempo tan desconocido. Con esta guía pretendemos realizar unha aproximación ao mundo das algas, dando a conocer as especies máis comuns no litoral, que o lector se inicie no descubrimento do fascinante mundo algal, disfrutando do litoral tan hermoso que temos, no cual eles poden observar ou facer, digamos, esta visita. Nun mundo de cambios como actual que temos, que aprender a conocer, para aprender a conocer e explotar de forma sostenible o recurso con que contamos. En Galicia existen máis de 600 especies de algas documentadas nas nosas costas, e se ben non son explotadas dun punto de vista económico, dan conta da gran biodiversidade que poseemos no noso litoral. Introducilas na alimentación non é fácil, non estamos habituados a consumilas, pero unha vez que as probemos e experimentemos cos seus sabores, podemos crear hábitos de consumo saludables. En Baiona, ese traballo xa está encaminhado, xa que todos os escolares, futuros consumidores, son conocedores das súas variedades e propiedades. Antes de finalizar, quero agradecer a todas as persoas que colaboraron en este proxecto, nas charlas divulgativas, nas visitas ao litoral, as actividades para os pequenos, menú de degustación, cursos de cociña e, por suposto, ao alumnado e ao cociñero que participou. Aos restaurantes que participaron, a Baiona TV, gracias Pepe por estar sempre aí, aos medios de comunicación, ao Grupo de Acción Costeira, a Cooperativa 3Ps, a Conselleira Doma María Jesús Garbín por todo o seu apoio e, por suposto, ao alcalde e a todos ustedes. Esta guía foi promovida polo Concello de Baiona e foi promovida dentro do proxecto Baiona referente al GAL. É o segundo proxecto que se realizou e a idea en pouco era consolidar o Baiona como referente no mundo das algas. Entonces, bueno, pois un paso máis para isto era realizar unha guía, pois que pretendía esa guía amosar a biodiversidade algal do litoral de Baiona e aparte achegar esa biodiversidade á poboación. É dicir, que a xente, pois, un pouco máis de saber a biodiversidade que hai en Baiona, pois se pudera chegar e coñecela demanda unha guía que está destinada principalmente ao público en xeral, non está destinada ao ámbito científico, non, sino que calquera persoa pois, que se achegara a Baiona pois, pudera, coa axuda dunha pequena guía, pois, ir acercarse ao litoral e darle unha, visualizar as principais algas de Baiona. Nesta guía non están todas as algas que existen en Baiona, ni moito menos, pero sí que existe unha gran variedade de algas de todos os tipos, verdes, vermellas e pardas, que se poden observar a simple vista e sin ningún tipo de microscopio, ningún medio científico. A guía estrutúrase en varios apartados. Os primeiros apartados pois, pretenden un pouco explicar que son as algas, porque en moitos casos, moitos de nós descoñecemos que son as algas, ou puiden comprobar ao longo de todas as visitas que realizamos, tanto con colexios como con turistas, ao longo destes dous anos. Pretenden explicar onde viven as algas, facer unha pequena introducción á súa bioloxía, á súa clasificación, ás súas formas, porque existen gran variedades de formas, incluso moitas veces en cuestión de... Hai xente que pensa que son pedras e realmente non son pedras e non son algas, como se pode ver en algunha destas algas que aparecen na guía, por exemplo, na página 29. Sobre a súa ecoloxía, logo xa se fai unha aproximación a aproximadamente unha vintena de especies nas que aparecen pois, unha pequena descripción e unha fotografía. Logo pasamos a falar sobre os principais usos das algas. Nestes principais usos das algas se relaciona pois, un pouco coas algas co campo, coa alimentación, coa industria, coa saúde. E non só fai referencia a esas utilizacións, que podrían ser a mellor moi similares en toda Galicia, sino que fai unha aproximación á utilización das algas na zona de Baiona e tamén na zona do Val Miñor.
donde xa se empezaban a utilizar as algas, como hai referencias, dende o século XVI. A final de todo, decidimos rematar, pois dándolle un pouco de protagonismo aos restaurantes da zona, e aparece un apartado que se titula Onde se poden comer algas en Baiona. E en este apartado, pois, o que se fai unha pequena, bueno, unha referencia e unha mención a todos os restaurantes que participaron en este ano na edición de menús con algas, vamos, na segunda edición de menús con algas, e que moitos deles, a maioría deles, incorporaron algas nos seus menús habituais, e se vades a eles, pois, se existides algún deles, pois podes demandar algún produto con algas. Básicamente, bueno, a guía é divulgativa, pretende que se achegue a xente as algas, ao mundo das algas, que normalmente é moi descoñecido. E nada, pois que esperemos que todo o mundo disfrute da guía. Tania, a través da empresa, ¿no?, que foi ganou o concurso para facer este traballo, que 3P, fixo un moi bo traballo, aquí rodeado tanto de Antonio, concelleiro de Pesca, como de Susi Garbín, concelleira de Educación. Fixeron o traballo e despois o máis importante, seguramente, que é dar a conocer ao resto dos medios e dos veciños, empezando por o tema dos nenos, pois algo que temos aquí, como decía a Tania, que estamos xa utilizando desde fai máis de 100 anos en Baiona, e queremos que Baiona sea conocido por estas cousas, ¿no? Cousas que nos reconozcan o patrimonio, en este caso o patrimonio do mar, o noso patrimonio, e que nos hagan tamén é un referente medioambiental a nivel galego e nacional. Por lo tanto, este é un pasiño máis, un pasiño modesto, pero creo que, desde logo, moi, moi importante para tratar de situar a Baiona onde sempre estuvo e onde queremos estar no futuro. Por iso, se tendes alguna pregunta máis, lóxicamente, isto se va a distribuir, ¿no?, pues, como decíamos, en asociacións, en colexios, en todos os lugares, digamos, onde podamos ter a maior repercusión posible para ele.